ría de Vigo ten moitos lugares desde os que ver impresionantes paisaxes, pero sen dúbida algunha, este é un deles. Atopar o campo da rata non é fácil. Hai que camiñar, subir rochas, apartar toxos e silvas, pero o esforzo paga a pena. Van todos moi rápidos, e ti estás aquí moi tranquilamente, che está pegando o vento, o sol, eu que sei, é outra historia. Estás tranquilo, posto a mirar non das terminado de mirar. A verdade é que relaxa moitísimo o poder ver a ría dende unha perspectiva distinta, porque en realidade ves a ría inteira, dende as Illas Cíes a Tenseada de San Simón, pois está guai. Ata aí ben pouco, só os veciños de Cedeira, en Redondela, coñecían este recanto de monte con vistas ao mar. Pero desde hai un tempo, estas rochas están de moda. O culpable, o Banco, un dos candidatos a máis bonito do mundo. Son apasionado da costa galega, de ir por aí de sitio en sitio, pois dixen, porque non vou a facer algo ao lado da casa. Teño que decir que fun a ver o de Loiva, e aquilo tamén está teigado de xente, moreas, dixen, bueno, pois a miña idea principal era facer algo como o Mirador de Rei nos Cañones do Sil, pero o meu socio dixo que estaba mal da cabeza e tive que facer algo máis sencillo. Un día chegamos aquí e miramos que estaba roto, destrozado. Aparte, viñamos un grupo de xente que viñamos andando polo monte e fixemos unha ruta para acabar aquí no Banco. E cando chegamos aquí miramos todo destrozado e, bueno, que se nos nublou un pouquiño o día. E nada, decidimos baixalo e arreglalo para volverlo a poñer no mesmo sitio. E cun palé cortámoslo ali a cachos, viñemos para arriba e clavámoslo. O que fixemos foi unir o banco, o sea, clavando simplemente puntas coa madeira. Bueno, gastamos bastantes puntos. Sobre a marcha, de carpinteiros nada. Sobre a marcha, un martillo, unhas puntas e unhas tablas e que disfrute todo o mundo. Que o monte de todos. O día que o romperon, vin aquí a buscalo. Non pensei que ningún veciño fuera a reparar. Dixen, bueno, terei que leválo en casa, outro rato libre, reparareino e saberei se o poño no jardín ou volvo a levar ali. Pero, ao final, moi ben, conocín aos veciños daqui de Cedeira, que non tiña o placer de conocelos. E, nada, repararon o banco, colocaron a primeira vez aí máis ou menos como puderon, pero esta vez lucíronse. Porque 2 meses despois do primeiro arranxo, en pleno verán, repetíase a historia. O banco aparecía de novo esnaquizado. Por aquí viñamos os de sempre, de ser por aquí, non moita máis xente. Agora ven xente de todas partes. E claro, de haber un ou dous que pasan depercibidos, haber 200 ao cabo do fin de semana, pois igual molesta. Non sei. Fixemos un reforzo de ferro, pero non é porque non rompan o banco, é para que a xente este máis segura cando se sente. Que non vayan a pensar. E lo volveremos a poner e lo volveremos a poner. Total, nos aburrimos. E a ver quen puede máis. É un pobre incauto que intenta romper algo que non se pode romper. Porque inda que quito o banco, de feito, esta última vez que se rompeu o banco estuvo cerca de 2 meses sin estar aquí. A xente sigue acudindo. A xente máis ou menos portase ben. O camiño está máis limpo, o monte está máis limpo, sobre todo da vegetación, das silvas xa non crece. Poñer cartéis, recoller un pouco o lixo de vez en cando, pois aquí estou eu. Empecé a preguntar ás amistades se tiña que poñer Galicia ou Galiza. Entón estiven buscando en internet e
o máis axeitado era poñerlle Galiza. Despois levei un montón de críticas, de analfabeto para arriba, bueno, chamáronme de todo, que estaba mal ubicado, que non sei que... Foi moi criticado tamén o banco, pero bueno, xente que se alegrou moita máis da que criticou. A criticar moita non sería en afán a facerme daño, non sei. Era máis ben por criticar. Cheguei a escoitar que era unha obra de arte, non sei que, eu son un carpinteiro bastante mediocre, normal, non son aí ningún manitas, pero, bueno, gústame tamén decir fixen un dos mellores bancos do mundo. Eu son de aquí e ter isto aquí, pois a verdade é que impresiona un pouco e te enorgulleces de ser de onde es. Pero Antía non é a única orgullosa do sitio no que vive e do seu miradoiro. De seguido coñecemos a outra persoa que presume de vistas. Jorge vive desde neno ao pé do Monte Alba, a poucos kilómetros de Vigo. Coñéceo como a palma da súa man e gústalle dalo a coñecer. É o anfitrión perfecto. Aquí é onde se suelen deixar os coches, non é aconsejable subirlos máis arriba e a partir de aquí esa é a entrada principal, sabes, da subida ao monte, sabes, onde podes empezar a sentir un pouquiño, sabes, onde chegas ao mirador máis importante para mí, non? Agora fixeron unhas escaleiras novas que fai anos non existían, que había unhas pequeñas de pedra e, bueno, hai unhas 50 escaleiriñas antes de subir hasta arriba, hasta o Monte Alba. Antes este era o camiño, sabes, o único camiño que había para subir, sabes, estas escaleras é a única que se levaba, sabes, acima. Ao estar a máis de 500 metros de altura, sabes, se convirte no monte máis alto de Vigo. Un poquinho, sabes, o non ter os outros montes ao redor del, pois as vistas e a panorámica pois é impresionante. O bo que tes, por exemplo, días claros como os, despois un día de chover, se sale ao sol, pois podes divisar incluso 2, 3 rías, miras desde o fondo de Arcade hasta a salida da ría de Vigo, as Islas Cíes, podes mirar se queres incluso, sabes, a punta de Mougás, a Serra Grova, o castillo de Bayona, vale, polo outro lado, incluso os montes de Cañiza, Covelo, Franqueira, vale. Solo vir aquí, sabes, que non escoitas ruidos ni nada, estar 100% ca naturaleza, pois é un poquinho especial. O mirador nunca se tocou, nunca se está casi, excepto un par de barandillas, unhas escaleiras, está exactamente como conocín de pequeno. Como di outro, nadie é profeta na súa terra, entón o que ven aquí moita xente da fora, sabes? Ten este punto como referencia, incluso cantidad de turistas. É casi como un sitio de peregrinaje polo tema da capilla. A capilla ten un santo que se chama o San Bartolomeu, que quita o medo aos nenos, entón se suele dar 3 toques na cabeza ao neno co santo para que perde ese medo e afronte un poquinho a vida. Vos vou a explicar un pouquiño, sabes, as vistas que temos aquí, vale? Claro, empezamos a dar ao fondo miramos toda a Serra Grova, vale? Que nos colle casi desde a parte de Gondomar, sabes, Mañufe, pois toda a Serra Grova, hasta lá, pois hasta miramos a punta, sabes, de Mougás, o Frauselo, o Coruso, miramos ao fondo toda a ría de Vigo, cas Islas Cíes, a isla de Toralla, a playa de Obao, seguimos ca playa de Samil. Se nos acercamos un pouco, divisamos perfectamente, sabes, o puente de Rande, sabes, a ría de Vigo, hasta o fondo, onde pon Arcade, sabes, e días claros como os, pois miramos a entrada da ría de Aldán, a isla de Ons, incluso a ría de Pontevedra e a de Arousa. O fondo, os montes todos da Franqueira, cos seus eólicos encima, Covelo, podemos mirar por outro lado, sabes, a Porriño, as canteiras de Porriño, podemos tamén despois, se collemos un poquinho neste borde, todos os montes de Portugal. Con todo, as impoñentes vistas non son o máis especial que o Monte Alba ten para o noso anfitrión.
Aquí están boa parte das súas lembranzas de neno. Este é o meu rincón pequeno que teño, ese cachiño de min da infancia, que sempre nos viñamos aquí, os meus irmáns, máis eu, sabes, nos íbamos, dábamos unhas voltas cos cans, sempre acabamos nesta esquina, porque esta esquina ten unha parte que casi nunca dá o aire, entón te podes sentar aquí tranquilo, e sempre che cuadra un poquinho a sombra, e as vistas, e todo que che expón e todo, pues son diferentes. Nos sentábamos, nos deitábamos un poquinho, sabes, así, e sempre nos quedamos recostados, sempre mirando nesta esquinilla e o noso rincuncho. Me planteo vivir en outro sitio que non sea cerca disto, no. O sea, non me planteo vivir nunha ciudad jamás na vida, sempre botas de menos, tes que vir e o necesitas, é como vas acumulando estrés e non chegas aquí e desconectas un pouco. Moita xente sobe a este monte polo mesmo motivo. Outra o inclúe como meta da súa actividade deportiva ou pola curiosidade de coñecer o sitio. O Monte Alba non precisa marketing, pero aínda así... Para min este é o mellor banco de Galicia, non? Porque aparte de estar bastante céntrico, a panorama que cheixa e a tranquilidade pois é un poquinho fora do común, sabes? Sigue todo estando no seu sitio de fai moitos anos, nadie o moveu, e como non chega tan moita xente aquí, se vai conservando. Realmente pues, un poquinho maravilloso, dicindo unha palabra, sabes? Estar aquí e desconectar do que está pasando xusto aí abaixo.